O MOOC, Educación para a Cidadanía Global na Escola, unha mirada desde a práctica, se ben está dirixido a profesionais do ámbito socioeducativo, docentes en exercicio e en formación, educadoras e educadores e profesionais da formación docente, tamén é axeitado para calquera persoa interesada en incorporar novas miradas sobre a realidade local e global e reflexionar sobre a importancia do papel da educación no ámbito da transformación social. Os seus obxectivos son: afondar no concepto de educación para a cidadanía global desde un enfoque crítico. Reflexionar sobre a pertinencia e oportunidade da incorporación do enfoque da educación para a cidadanía global na escola e no currículum. E coñecer iniciativas levadas á práctica nas etapas de educación infantil, primaria e secundaria obrigatoria desde este enfoque. Atoparaste con un curso práctico que, ademais de ofrecer unha aproximación conceptual clara e sinxela ao enfoque da educación para a cidadanía global, aterra con exemplos reais e inspiradores para a práctica educativa. O contido organízase en tres módulos. No módulo 1, introdúcese o concepto de educación para a cidadanía global, así como o conxunto de dimensións, temáticas e estrategias metodolóxicas a considerar para abordarlo desde un enfoque crítico. No módulo 2, reflexiónase sobre a pertinencia e a oportunidade que a aprobación da LOMLOE supón para a incorporación da educación para a cidadanía global na educación regrada, non universitaria. Tamén se analizan as relacións entre o currículum das distintas etapas educativas e as temáticas de educación para a cidadanía global. E se presentan os pasos a seguir para a súa incorporación. En o módulo 3, danse a coñecer tres experiencias de incorporación da educación para a cidadanía global nas etapas de infantil, primaria e secundaria obrigatoria, facendo fincapé nos obxectivos formulados, os contidos curriculares e da educación para a cidadanía global abordados, as metodoloxías e tarefas desenvoltas e as propostas de avaliación implementadas. A metodoloxía será teórico-práctica, orientada a poñerte en situación para poder iniciar ou afondar no deseño curricular de experiencias educativas desde o enfoque da educación para a cidadanía global. En cada bloque terás a túa disposición tres tipos de recursos. Vídeos nos que se introduce de forma clara e sintetizada a temática a abordar. Un documento de lectura que completa o desenvolvemento temático e que incorpora orientacións para a reflexión práctica e ampliación. E unha relación de bibliografía e recursos complementarios. Ten unha duración de 10 horas. Para superalo terás que realizar 4 tests. Un sobre o contido de cada módulo e un test final global. O equipo docente dache a benvida agradecendo o interese pola incorporación do enfoque da educación para a cidadanía global na educación regrada. Non hai nada perdido, sabendo e querendo, todo é posible.